Eu creo que é super interesante o que se está facendo, ese traballo que están facendo en toda a Mariña de recuperación da Villarda. Bueno, moita competición, pero tamén se trata de recuperar as tradicións e dignificar tamén o que somos, non? Sin ningún tipo de complexo. O importante é participar, que pasamos do lugar. Físicamente hai que estar ben, que ter espabiladas as mãos, e ainda valen os que teñen 100 anos, se encontran o forma, pues poden xogar igual. Isto é moi divertido. É igual, todo é unha loita o home contra o home e o home contra a madeira. Nace auténtica, campo liberado, que pase a historia, que cuspa nas mans, soñou no calvete, o resto a contalo, os bares da Brente, de Fosa Cabral. Caga no caro un mundo de xente, vinde do maior de Ourense e Goián. E pra quen pense que estaba acabado, xoga na terra de Xurde e Higuera. Villarda sempre, adiante co Varar, popo que espera, adiante co Varar. Dale, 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 oh, dale, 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 oh. Estaba muy nervioso. Esto está muy interesante. Entonces, ¿cómo se debe poner? Bala nel gate, do brazo una estrella, nave de buxo, reventa mañá, fura o nordeste, un seco varado, dalle na frente, o imperio do mar. Caga no caro un mundo de xente, vinde do maior de Ourense e Goián. E pra quen pense que estaba acabado, xoga na terra de Xurde e Higuera. Villarda sempre, adiante co Varar, forza e tornera, adiante co Varar. Dale, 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 oh, dale, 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 oh. É o primeiro medio que está aí, sempre en exclusiva. Aí está, que é a selección galega. Sabemos que moitas veces metidos en pleno xogo, o planador é un ser totalmente irracional. Nada, fora. Despedimos a conexión telemoral.